Bos días, amigos. Hoxe, dende o meu recuncho de Trevinca, quero recomendarvos a un dos grandes poetas co que me honra compartir espazo no noso grupo, Nós, a xente do redor. Trátase de Xosé Alfonso Romero Seguín, quen no número 11 da nosa revista achéganos o seu poema Aquiles, ao que hoxe intentarei poñerlle voz. Aquiles. Cando languideza en min o veo de cólera, que me cega na razón e escurece no corazón, vou ser alcanzado, nai, no mesmo talón da soidade, polo sideral ser da súa irreparable perda. De nada ha de valer entón a cruel lume da doce ambrosía da divinidade, na que desexaches abafar o mortal do meu ser, nin a pavorosa fortaleza da Estigia na procura da inmortalidade. Has de saber que a delicada seda dese antonte que aínda onte me acariñaba, na certeza da falta de incerteza, é hoxe vasto saial que sinto que me chaga e amortalla. Só estou ante a soedade destas murallas, que han de morrer para min e fronte a miles de homes que han de vivir un segundo en min. Feble titilar o seu baixo e punxante fulgor da miña lanza, no universo da allea gloria. Mais célebre ha de ser a miña sorte caído baixo a cólera de Apolo, cando lle sopre ao seu protervo fillo o divino hálito da vida. Só os deuses coñecen o secreto do talón e só eles poden redimirme dese horror. Sinalándollo a ese perverso ser que no seu leito acubilla a Helena, para que a súa frecha traidora lave a doce ofensa da túa man <clears throat> protectora e poida morrer ao fin, como morre todo o que é real en min. Non quero vivir, nai, preso da eternidade, porque persigo a gloria, non a inmortalidade. Desexo ser breve e nesa levedad volver a abrazar a Patrocio e ao seu lado vivir como viven os homes e descansan os cabalos, sen outro paixón que o lume do combate corpo a corpo, nin outra pena que a tristura do amor sen o seu corpo, nin outro amor que a delicia de, aínda así amalo, ata san tolemia de renunciar ao seu divino éter para atarme ao mundano ar da súa pútrida pel. Desexo, nai, non sabes canto, abrazar as bolboretas do seu alento, no ignoto recuncho da súa ausencia, porque só elas poden sandarme da angustia de estrañalo. Gracias, Xosé Alfonso.